Hola, bo día. Aquí estamos, seguimos en cuarentena e imos a facer hoxe unhas patacas americanas ou patacas de luxo que lle gustan moito a Sofía e a receita ensinoume a facela V. A ver que tal nos sale. Necesitamos patacas, estas son de aí da frutería do Choriz de Amparo. Allo en polvo normalmente, como eu non tiña allo en polvo, pois piquei moi miudiño allo a ver que tal queda. Sal, orégano, teño albahaca, pimenta, pimentón picante e pimentón doce. Cada un pode botar as especies que queira, vale? Isto é así unha receita un pouco libre. Aquela, o primeiro que temos que facer é coller a pataca. Imos sacar isto que está un pouco feo. As cousas feas. E partímola ao medio. Así. Agora volvémola a partir ao medio, casi vese mellor con esta. Partímola ao medio outra vez. Así, para que nos vayan quedando uns gajos máis ou menos todos iguales. Bueno, xa temos as patacas cortadas en lascas, o forno encendido a 180 grados con calor arriba e abaixo, e a bandexa teño afora con un papel de forno encima. Agora imos botar sal, botamos o allo, botamoslle un pouco de albahaca, pouco porque na miña casa solamente me gusta a min, botamos o orégano, así, unha pouquiña pimenta, despois o que queira máis pimenta xa lle bota máis, pimentón picante un pouquiño, para darlle así tamén un toque, pimentón doce, para darlle color. E agora botamos un pouco de aceite, así, igual paseime, pero bueno, o sobrante xa queda baixo, e remexemos. Agora imos colocando as patacas ben empapadas así na bandexa. Vale, están colocadiñas. E agora van para o forno. Serían 20 minutos e aos 20 minutos sacámolas, damoslle a volta, podémolas volver a pintar se non sobrou mexunxe e outros 20 minutos. Bueno, como as miñas patacas eran bastante grosas, subinlle ao forno a 220, vale? Agora voulle dar a volta. Bueno, como me sobrou un pouquiño de mexunxe, pois vou nas repasar todas. Epa, non sei se me move moito. Outra vez para o forno. 20 minutiños. E aquí temos o resultado. Patacas, unha salsiña de tomate que fixen eu, tamén. Riquísimo.